Porto saca a concesión dunha parcela para crear un centro de deportes náuticos e a sede do Club de Remo en Aguiño. A construción dun centro municipal de deportes náuticos e a sede do Club de Remo está cerca de ser unha realidade logo de que Porto sacara a concesión ao Concello de Ribeira dunha parcela no recinto portuario en Aguiño. Trátase dun dos proxectos chaves este ano. E a espera chegou ao seu fin. O de Remos temos a, Eh, esperando a que se publique no, no Diario Oficial de Galicia eh, o período de exposición pública da, da concesión. O Diario Oficial de Galicia anunciou a apertura dun período de 20 días hábiles para que as persoas interesadas puedan examinar o expediente e presentar aquelas alegacións que consideren oportunas. Concretamente, o chan demandado polo Concello comprende un total de 1.117 metros cadrados para unha parcela cunha superficie de máis de 2.200 metros. Segundo proxecto elaborado pola empresa Oxil Arquitectura, e cun presuposto de 1,2 millóns de euros, a superficie estaría repartida en dúas plantas, deixando o resto de espazo para permitir manobras, prazas de aparcamento e futuras ampliacións. O andar baixo contará cun espazo para almacenamento de embarcacións, así como entrada ao club de remo o foso de remo e a recepción. Na primeira planta verá un salón multiusos, despacho, baño adaptado, ascensor, vestiarios, simnasio e zona fitness e cardio. Segundo destacan dentro do Concello, dentro das obras de remodelación da fronte de Aguiño, vanse situar nas proximidades novas instalacións públicas de Pantrac e Calistenia que poderían servir de apoio complementario ao centro. Tamén lembran dentro do Concello que se consensou o emplazamento do Club de Remo en maio do ano pasado despois de que non prosperaran outras alternativas.